Ola, que tal? Benvidos a unha nova entrevista en Diario da Arousa. Hoxe está con nós Susi Castro, que é a presidenta da Fundación Plácido Castro. Bos días, Susi. Bos días. Que tal días. estás? Gracias por vir ata aquí. Gracias a vos. Bueno, queríamos empezar preguntando quen era Plácido Castro, para quen non saiba. Para empezar, era meu pai. E para comenzar tamén, era unha figura que considero que debería estar pois a nivel de Castelao ou de Bóveda ou de outros galeguistas. Foi a súa teima toda a súa vida foi a defensa de Galicia, dos seus valores, tanto urbanísticos como históricos, como do mar, como de todas as cousas que farían desto pois un país forte, conservando, sobre todo conservando o noso. O noso. Porque meu pai educouse en Londres e no Reino Unido teñen moitos defectos, pero hai unha cousa que teñen que están moi orgullosos do seu. E meu pai sempre estuvo moi orgulloso do seu e dou moito na súa vida para que isto se fixese realidade. Xa sabemos o que pasou despois, aí se cortou, pero coido que é un personaxe que merece ser coñecido, máis coñecido, porque, desde logo, moitísima xente non ten nin idea de quen era Plácido Castro. E por que consideras que non está, dicíasme, á altura de Castelao ou de outros? Por que consideras que non se lle deu a súa importancia? Porque posiblemente ao mellor foi un personaxe un pouco incómodo, no sentido de que foi valente. E el quería defender isto, non quería unha Galicia colonia, quería unha Galicia país. Que vínculos ten, contanos, con Cambados? Porque el non naceu en Cambados, pero a fundación sí que está en Cambados. El naceu en Corcubión, fillo de un industrial moi importante na zona de Corcubión, casou en Cambados e tuvo, non só viviron en Cambados, viviron porque cando foi a Guerra Civil, el desterraron, entre outras cousas, a multa foi unha multa de 25.000 pesetas e o desterro. Entón, viviron en Cambados, viviron en Vigo, viviron en Portugal, unha corta etapa, e logo trasladáronse a Londres. O sea que... Pero, vamos, os últimos anos, e despois voltaron, os últimos anos, os derradeiros anos, viviron en Cambados, e ali foi onde faleceu. E cando se decide facer esta fundación? Pois, a persona máis importante, perdón, para o desenrolo desta fundación, a creación desta fundación, foi Xulio Ríos. Xulio Ríos Paredes é o que foi o creador do IGADI, Instituto Galego de Análise e Documentación Internacional. A idea foi del. Levamos casi 30 anos con este proxecto de expansión de coñecemento de meu pai. E que se fai dentro da fundación para darlo a coñecer? Moitísimas cousas. Entre elas, hubo unha conferencia anual durante 25 anos que desenrolaba aspectos importantes na vida de meu pai, como eran os idiomas. El falaba inglés mellor que os ingleses, porque se educou ali, falaba francés, falaba portugués, falaba español, falaba algo de alemán, o sea, e máis linguas. Entón, a conferencia, cada ano, coincidendo ca data de nacemento, celebrábase a conferencia con un persoeiro que subera desenrolar un aspecto da miña vida. E logo publicábase, entre eles o turismo, que meu pai tocou o turismo, a literatura, a poesía, cando estuvo na BBC, autonomía, traducción, teatro, poesía... El facía moitísimas cousas, non? Era xornalista, el era traductor... El era pluricultural, porque desenrolaba, era moi polifacético, pintaba acuarela, moitas cousas. Entón, cada ano
desenrolábase un tema. Esa conferencia entendo que xa non se fai, ou si? Na 25 edición finalizouse, xa se dou por terminada esa faceta. Agora, o aspecto que se está desenrolando máis importante é a traducción. Seminario de traducción, hai un premio anual de traducción que leva vai para 24 anos. Ese premio a quen se lle concede? A tradutores? Sí. Creas un xurado, convócase, formas un xurado, len o que se presenta, os libros, as traducións que se presentan, entre eles deciden cal leva o premio. E o premio consiste en, de momento, esperemos a ver se pode ir a máis, 3.000 euros, é unha figura de Chaves, o pintor de Vilagarcía e tamén escultor, a figura de Chaves. A Fundación como está? Non sei se pode un asociar ou como pode colaborar coa Fundación? Colaborar, se fora económico. Bueno, para empezar, a Fundación está formada polos concellos de Vilagarcía, Cambados, Corcubión, e vai entrar Catoira. A ver, vai entrar Catoira, 4. Entón está o IGADI, que é o Instituto Galego, repito, de Análise e Documentación Internacional, e cada un destes aporta unha pequena suma de diñeiro para manter a Fundación. Tamén lín por aí que estades nun momento de digitalizar, non? Digitalizar moito... Sí, estamos, porque o importante agora, porque ali está aberto, hai un espacio aberto que a xente pode ir e incluso pode levar publicacións, porque a Fundación fixo moitísimas publicacións, porque de cada conferencia facía unha publicación. De cando estuvo na BBC tamén hai publicación, o sea, hai moito material para dar. Pero a xente normalmente non vai porque, xa sabes, agora o que non está digitalizado, a xente non vai. Por iso é tan importante para nós, para min, que iso quede aí para que a xente poda acceder de mellor maneira. Claro, o sea, que a xente pode acudir ali a consultar a documentación, non? Ali, vale, sí que pode, pero bueno, agora, cando se digitalice, este todo subido, xa directamente desde a súa oficina, ou desde a súa casa, ou desde onde queira, pode acceder. Sí, é a meta que tedes así máis agora a corto plazo, ou tedes algún proxecto así? A parte na faceta de traducción, estableceuse este ano, por primeira vez, un seminario de traducción permanente que se vai a facer cada ano. E como funciona? Que veñen, estudiantes e traductores que veñen aquí a compartir, porque este ano coido que vai a seguir así, posiblemente o gañador do premio do ano anterior é a que vai a facer, a que estar presidindo a mesa redonda con todos eles. Que crees que pensaría seu pai hoxe en día da situación actual? Pódese falar? Non me vou a meter en... Bueno, hasta donde queiras. Non me vou a meter nese término, porque pois a situación que convulsa, xa sabemos todos, tal como está, e vamos a, xa non a nivel autonómico ou nacional, que está convulso, senón a nivel internacional, xa vemos como está a cuestión, moi complicada. Pois estaría moi disgustado, moi afectado, porque aparte que era unha persoa excesivamente sensible, moi sensible. Alguén da familia tomou algún dos seus camiños, xa sexa a traducción ou a militancia política? Eu creo que son a penúltima, ademais, dos fillos. Cando morreu meu pai, eu tiña 14 anos, pero parece que o levas nos xenes, parece que o leves no carné de identidade. Sí, pois sí, son eu. A que leva todo un poquinho. E que lle gustaría, se só pudera elixir unha cousa que a xente recordara de seu pai, que lle gustaría que fora? Que era un home bo e xeneroso.
sobre todo, non? Sí, porque aparte deso, meu pai foi profesor de inglés aquí en Vilagarcía. O que pasa que a maioría dos alumnos xa tal e cual, pero moi recordado e moi querido. Don Plácido. Ti eres a filla de Don Plácido. Porque non lembro nadie que dixera unha mala palabra sobre meu pai. Pero nadie. Era moi sensible, era bo e xeneroso. E el solía falar destes momentos, bueno, cando me dixo, cando desterraron e todo isto, solía falar desas cousas? Mira, meu pai morreu no ano 1967. Estamos nunha etapa en que todos eran silencios. Posiblemente, pois, con alguén, porque, bueno, el era amigo de Cunqueiro, Álvarez Blázquez, Laxeiro, todos os artistas e intelectuales daquela época. Entón, posiblemente, ao mellor en encontros moi íntimos, con medo, poderían falar, pero que na casa non se fa, todo eran silencios. Eu entendo, todo eran silencios. E que foi o que máis vos quixo transmitir aos fillos? Era, bueno, houbo que era. É que non había tempo, éramos 8. El viña aquí, xa sabes como era, vos non chegades a entender como eran aqueles tempos. A pena que moita xente xoven de agora non entende como eran aqueles tempos de escuridade e de medo. E como llo explicaría? Porque a meu pai, que facía trío con Bóveda e con Castelán, foron os creadores do Partido Galeguista, foi director, foi secretario, non, foi representante, bueno, representou a Galicia en Berna, cando foi declarada Galicia como nación. Foi representante, foi a primeira vez que se falou en galego en Europa. Nas Nacións Unidas. Ben, repíteme a pregunta. Non, pois como lle explicaríamos á xente xoven como eran aqueles tempos de escuridade, de non Pois poder falar? de moita escuridade e de moito medo. Non se poden imaginar o que era aquelo. Non sei, eu creo que houve un gran problema na transición, que coido que están as dúas Españas, pero na transición non haber amosado a xente nas escolas a entender o proceso, con naturalidade, sin preferencias esquerdas ou dereitas, cos feitos, para que entenderan o que é. Si cambian moitas cousas, se vota como se vota, posiblemente lembraránse e volverán atrás, porque vai a salir todo isto. Sí, Mátote. pero non estamos dicindo nada fora do... No, estou dicindo todo o que penso. No, que penso que é así. Que se debeu con normalidade haber amosado unha parte e a outra, porque penso que aínda non, é que están as dúas Españas, despois de tantos anos. Bueno, e xa para ir rematando un pouquiño, pois non sei se me quere comentar algunha cousa máis, pois algunha que lle gustaría, como lle gustaría ver a Fundación dentro de uns anos, porque tamén pois son casi 30 anos á fronte, non sei se hai relevo tamén nesto, claro. Aí vamos, eu coido, mira, xa temos o relevo aquí con Xacobo Domínguez, Xacobo Domínguez, como secretario. Temos, sempre está Xulio apoiando, estando con nós e aconsellando, e despois espero que alguén me suceda. Pero de momento non sei quen me vai a rever. Non me queren botar fora, non me queren relevar. Que traballe un pouco máis, non? Non me queren relevar. Pero non, o da nosa fundación ten mérito porque había moi pouco material. Había, por diversas circunstancias, había moi pouco material. E a partir de que un amigo me regalou uns artigos de meu pai en Nosa Terra, porque ele escribeu en Nosa Terra, escribeu Faro de Vigo,
Xornal de Noticias, en, bueno, Diario de Pontevedra, e despois para a Argentina, en Madrid algo tamén, o sea que el... Moito labor de recuperación, entón, recuperación foi que non había nada e agora, porque cada día van aparecendo máis cousas. Siguen ainda hoxe aparecendo cousas, sí? Sí, alguén que ten un retrato, alguén que ten un artigo que non dábamos conseguido, alguén que... Sí, vai aparecendo e agora creo que hai suficiente información para, se alguén lle interesa pois calquer tema destos, pois ir a, se non lle chega cando a información cando este digitalizado, pois ponse en contacto con nós e nós estamos ali dispostos a amosar iso, que para iso está, para amosar. Perfecto. Bueno, pois con iso quedamos, Susi. Moitísimas gracias por vir ata aquí. Gracias a vos. Nada. Gracias a vostedes tamén por estar aí. Vémonos na próxima entrevista.